A programación para maiores terá lugar cada domingo. Arranca este día 10 cunha comedia negra, A compañeira de piso, dirixida por Belén Pichel e Cándido Pazó. Tomarallo o relevo o día 17 a compañía Fulano, Mengano e Citano, que levarán a escena a louca historia de Galicia. Xa en decembro, o Teatro Elma acollerá os espectáculos Paparse en Cancelas de Cultura Activa e Afiando con humor de Sergio Pazos. O peche correrá a cargo das tres vellas encarnadas nas figuras de Kiko Cadaval, Celso San Martín e José Luis Gutiérrez. No repertorio destes tres persoaxes hai moitísimos contos de vellas, contados por vellas, que a esas vellas les contaron outras vellas, entón vai ser unha progresión xeométrica desas vellas tan importantes na nosa en Galicia, non? Neste exclusivo show, só para gustos máis requintados, manifestaránse as miradas profundas, as mans encallecidas e de todos aqueles labores e o afiado sentido do gusto das vellas. E chegará un momento no que o auditorio sentirá o cheiro dos honestos guisados do pasado. O público infantil e familiar contará cunha programación específica que se desenvolverá principalmente durante as vacacións escolares do Nadal. Dará comezo o 26 de novembro con Rubicundo de Jazafellos Teatro. O día seguinte, o 27 de decembro, Cultura Activa presenta con Félix Rodríguez e Fran Rey a obra Sabor. E este é un espectáculo cómico que mestura música, maxia, humor, ritmo e participación do público, mezclado todo isto co mundo da gastronomía, non? O día 30 de decembro pecha o ano a Xanela do Maxín coa toupiña que quería saber quen lle fixera eso na cabeza.